Separar o lixo para reciclar é un exercicio de responsabilidade co medio no que vivimos. Ademais, axuda a tomar conciencia da cantidade de refugallos que xeramos. Por iso, dende a Deputación de Pontevedra están a traballar no Plan Revitaliza, que define a compostaxe como unha alternativa para todos aqueles residuos orgánicos que se producen no día a día. Mari Carmen, esta veciña de Osalnés, participou dende hai uns 2 anos nesta iniciativa, que xa está a pleno rendemento noutros países, e mostras encantada. Que che sobrou comida, que se perde, pois bótala aí. Todo eso que sea, que valga. Ves aquí como cubres, ferve e non dá olor a nada ni nada. E os contenedores, pois é mellor botar o que non vale e iso que dá olor, bótalo aquí e vas, é moi bo. Estimase que entre un 40 ou un 50% da bolsa do lixo doméstica está formada por refugallos orgánicos. Comprometida co entorno que a rodea, Mari Carmen decidiu hai 2 anos aportar o seu pequeno grande area e participar nesta iniciativa. E participei desde o primer día e non me supón nada de molestia e veixo que a xente tamén o bota e estamos encantados. Esta veciña, amante das plantas, explicou unos que fai cada día que se achega ao centro de compostaxe comunitaria que está a poucos metros do seu domicilio para depositar os restos de vexetais de comida cociñada ou non que se xeraron na súa casa. Vacías a bolsa, non botes aí dentro, vai pa o plástico, entonces colle la virutilla que tes aí, cubres todo o compost, queda tapadinho, empeza a ferver, pero non hai ese mal olor que hai, se botas eso, que che dixo eu, todos os desperdicios da comida nun contenedor, aunque vai atada ou rompa a bolsa, é un asco, hai un olor que pasas polos barrios, e dá moi mal olor. Sin embargo, colle, falo, bótalo aquí, e o outro que non huele mal, que pode ir á basura, é un pueblo limpio. O compost mellora e fortalece o chan de céspede, as árbores ou as plantas. Eu comprei un fertilizante para botar, que teño un patio mineral. O meu home non devía de saber que botinha, debe botar el. As plantas puxéronse todas enfermas e torcidas, eran monstruos. Entón, e aquí que pasa? Paramos. Día de que é do compost, boto o compost, que é cousa natural, están verdes, florecen, están divinas, divinas. E así que aí está a muestra. Estimase que con este método de compostaxe promovido pola Deputación de Pontevedra consíguese reducir a metade das actuais emisións de CO2 á atmosfera.